A Xunta reforza o equipamento de diferentes GES coa entrega de vehículos valorados en 1,7 millóns de euros, investimento que no global dos últimos anos supera os 28 millóns. Esta mañá, o conselleiro de Presidencia Diego Calvo, o director xeral de Emerxencias e Interior Santiago Villanueva e o xerente da Axencia Galega de Emerxencias Marcos Araujo participaron na entrega de vehículos a grupos de emerxencias supramunicipais, GES. Nesta ocasión foron 5 autobombas rurais pesadas para a estrada a Pontenova, Avión, Muiños e o Barco de Valdeorras e 3 furgóns de servizos varios para Lalín, o Pereiro de Aguiar e Terras de Celanova. Material que suma un orzamento superior aos 1,7 millóns de euros. Un novo esforzo por parte da Xunta de Galicia para atender as emerxencias na nosa comunidade. Estas 3 furgonetas e 5 vehículos bombas rurais pesadas pois levan a cabo ou son unha inversión de 1.700.000 euros este ano que se veñen a sumar aos máis de 27 millóns de euros que nos últimos anos levamos invertido nas emerxencias en Galicia, fundamentalmente no material dos grupos dos GES e tamén en material de protección civil. Creemos que esta é unha inversión necesaria, primeiro para a xente que traballa no servicio, porque lóxicamente van a ter un mellor material e un material máis preparado para calquer tipo de intervención. E con este material axudas aos profesionais a que o seu labor se leve mellor e dun xeito máis fiable. Todo o material necesario para poder afrontalo con garantías. Por lo tanto, esta inversión da Xunta de Galicia, que repito, este ano de 1.700.000 euros nestes 8 vehículos que hoxe entregamos, pero que sumamos os 27 millóns de euros que levamos entregado nos últimos anos, é unha satisfacción, sabendo que podemos colaborar, neste caso, coas deputacións, coa FEGAN, cos concellos, tamén colaboramos cos consorcios provinciais de bombeiros, e eu creo que este é un servicio no que a colaboración entre as distintas administracións é fundamental, e gracias a esa colaboración e a aposta da Xunta de Galicia, que é máis do 50%, pois facemos entre todos ou prestamos entre todos un servicio que este á altura de todos os galegos e as galegas. A colaboración da Xunta garante que os GES sigan prestando servizo público en materia de emerxencias, protección civil e prevención de incendios forestais. Neste sentido, os grupos teñen competencia para intervir en incendios urbanos e forestais, para definir e manter as redes de faixas de xestión da biomasa de prevención e para levar a cabo prácticas preventivas de carácter local e a pequena escala para crear descontinuidades da cuberta vexetal. Tamén fan prevención naqueles camiños e espazos públicos que poidan ao mesmo tempo servir de cortalumes.